Benvido á nova audioexposición Os inventores da electricidade. Está vostede a comezar unha viaxe a través dos descubridores dos conceptos básicos da electricidade. Esta mostra céntrase nunha pequena pero vital época da historia. Para comprendela mellor, os inventores están en orde cronolóxica. Antes de que comece a exposición, é importante que saiba que ao longo da historia foi cambiando a idea que os científicos tiñan acerca da electricidade. As primeiras observacións sobre electricidade atribúense ao grego Tales de Mileto, que descubriu no século VII a.C. como ao refregar un anaco de ámbar, este atraía obxectos lixeiros. Teremos que agardar ata o século XVII para continuar a viaxe a través dos inventores da electricidade. William Gilbert foi o médico inglés que describiu por primeira vez a palabra latina electricus. Recibiu o encargo da raíña Isabel I de estudar os imáns para mellorar a exactitude dos compases utilizados en navegación. Cando estudaba unha agulla magnética, descubriu que esta apunta ao norte e ao sur porque a Terra se comporta como un xigantesco imán. Descubriu tamén que é imposible obter un polo norte ou sur illados, de xeito que se partimos un imán, obteremos a formación de dous novos polos. O nome de Gilbert asignouse a unha das unidades de medida do magnetismo. No ano 1672, Otto von Guericke creou a primeira máquina electrostática capaz de producir unha descarga eléctrica. Dita máquina estaba formada por unha esfera de xofre sobre a cal se inducía unha carga ao apoiar unha man sobre ela. Isto levouno a especular sobre a natureza eléctrica dos lóstregos. François de Cisternay-Dufay descubriu que existían dous tipos de cargas eléctricas que hoxe denominamos positiva e negativa, e que el chamou carga vítrea e carga resinosa. A primeira delas manifestábase ao refregar vidro e a outra sustancias resinosas como o ámbar. Hoxe sabemos que a carga máis pequena observable é a que ten o electrón e que os corpos están cargados de electricidade segundo teñan exceso ou falta dos mesmos. Benjamin Franklin levou a cabo o seu famoso experimento do papaventos en 1772, co fin de demostrar a carga eléctrica dos raios. Este papaventos tiña unha punta fina metálica da que pendía un fío cunha chave. No experimento de Franklin, baixo unha treboada, a punta metálica conseguiu captar a electricidade da atmosfera, a cal produciu varias chispas na chave. Deste xeito, Franklin demostrou dúas cousas: que un raio está composto por electricidade e que un metal aguzado pode empregarse como descarga de seguridade de nubes tormentosas. Estas conclusións servíronlle para inventar o pararraios. Agustín de Coulomb inventou a balanza de torsión, que serve para medir a forza de atracción ou repulsión que exercen entre sí dúas cargas eléctricas, e relacionou esa forza coa distancia. Con este invento estableceu as leis da electrostática. En 1786, Luigi Galvani elaborou a súa teoría da electricidade animal. Observou accidentalmente mentres disecaba unha rá que ao tocar o seu bisturí de aceiro coa argola metálica que a sostiña e en presenza de corrente eléctrica, o músculo do animal se contraía. Galvani consideraba erroneamente que a electricidade se xeraba no músculo da rá. Alessandro Volta, por aquel entón amigo de Luigi Galvani, viuse impresionado polos seus experimentos e dedicouse a repetilos, chegando pronto á conclusión
de que non eran necesarios os músculos animais para producir corrente eléctrica, bastando simplemente co contacto entre os dous metais. Este descubrimento produciulle conflitos co seu amigo e coa maioría dos físicos da época que apoiaban a teoría de Galvani. Sen embargo, cando Volta conseguiu construir a pila eléctrica apilando discos de zinc e cobre, demostrou que el se atopaba no certo. Volta logrou por primeira vez producir corrente eléctrica continua e suficientemente estable e considérase así un dos fundadores da electroquímica. Sen embargo, Galvani, non conforme cos resultados, dedicouse con esmero a estudar a fondo os fenómenos relacionados coas sacudidas musculares, e os seus estudos preludiaron unha ciencia que aparecería moito despois, a neurofisioloxía, que se trata do estudo do funcionamento do sistema nervioso. A química e a vida son no fondo fenómenos eléctricos. André Marie Ampère interpretou os experimentos de Hans Christian Ørsted nos que unha corrente eléctrica movía a agulla dun compás. Ampère desenvolveu matematicamente as leis do electromagnetismo que explicaban esta observación, dándonos a clave do funcionamento dos actuais aparellos de medida. Foi o primeiro en utilizar o vocábulo corrente para referirse á electricidade. A aspiración de George Simon Ohm era chegar a ser profesor universitario, pero os seus descubrimentos non foron recoñecidos polos físicos da época, polo que a súa amargura quedou reflectida nun escrito onde expoñía o resultado das súas investigacións. As circunstancias nas que vivín ata agora non foron certamente as máis favorables para que me animasen a proseguir os meus estudos. A indiferenza do público abate o meu ánimo e ameaza extinguir o meu amor á ciencia. En 1842 recoñeceuse o mérito dos seus traballos, e 10 anos despois logrou por fin ver realizado o seu soño, ao ser nomeado catedrático de física na Universidade de Múnich, cidade na que falecería 2 anos despois. Na súa honra adoptouse o ohmio como unidade de medida da resistencia eléctrica. Michael Faraday recibiu escasa formación, pero acostumaba a ler libros sobre temas científicos e comezou a experimentar coa electricidade. En 1831 introduciu o concepto de liñas de forza para representar os campos magnéticos. Coas súas investigacións deuse un paso fundamental no desenvolvemento deste campo, ao establecer que o magnetismo produce electricidade a través do movemento. Así, construíu o primeiro xerador electromagnético ou disco de Faraday, que empregando un disco de cobre e xirando entre os extremos dun imán, producía unha pequena corrente continua. Gramme, que aos 25 anos tan só sabía ler e escribir, era un hábil obreiro que traballou nun taller industrial de París. Fabricaba compoñentes para as máquinas eléctricas da súa época. A súa curiosidade por estas pezas levouno á obsesión de ler obras de enxeñería e de abandonar o seu traballo para pecharse nun pequeno laboratorio na cociña da súa casa. Durante ese tempo, a súa esposa e filla tiveron que encargarse da súa manutención. A súa incansable dedicación ao seu traballo levouno a construir a dínamo, a primeira máquina de corrente continua apta para uso industrial. Estaba baseada nos principios de Faraday, pero solucionaba os problemas de deseño deste. Edison investigou sobre a luz eléctrica e patentou máis de 1000 inventos. Atopou o filamento adecuado para as lámpadas e instalou un taller onde se fabricaban a un custe moito maior ao precio de venda, pero en pouco tempo conseguiu aumentar a demanda para producilas en grandes cantidades e rebaixar o custe por unidade. Edison converteu a súa capacidade para inventar en algo máis que un simple entretemento, dándolle unha clara visión empresarial. Nikola Tesla desenvolveu en 1883
o xerador de corrente alterna que hoxe se utiliza para xerar a electricidade que chega aos nosos fogares. Foi un incansable descubridor que xa dende neno amosou unha intelixencia superior e, a pesar da súa extrema pobreza, marchou estudar enxeñería a Austria. Anos máis tarde, foi a Estados Unidos en busca de apoio económico para poder construir os proxectos de corrente alterna que vía na súa mente. Pero Edison, que xa tiña montada toda unha estructura de corrente continua, desalentouno e propuxo unha lei que prohibise a corrente alterna, alegando que era moi perigosa. A pesar disto, Tesla conseguiu levar a cabo os seus proxectos e fixo pasar polo seu corpo grandes cantidades de corrente alterna para demostrar que era inocua. Grazas ao seu invento e á colaboración do noso seguinte inventor, logrou acender 50.000 lámpadas con custes moito menores que a corrente continua, o que fixo que esta fose adoptada en todo o país, obrigando a Edison a cambiar os seus sistemas. Tesla soñaba con transmitir a enerxía eléctrica sen fíos e con utilizar o magnetismo da Terra como un gran xerador gratuito de enerxía, pero morreu sen poder facer realidade o seu soño. George Westinghouse foi o principal responsable, xunto con Nikola Tesla, da adopción da corrente alterna para o suministro de enerxía eléctrica nos Estados Unidos, ao demostrar que era máis eficiente que a corrente continua, tendo que vencer a oposición do popular inventor Thomas Alva Edison. En 1886 fundou a Westinghouse Electric and Manufacturing Company, para o que tamén contou coa decisiva colaboración de Tesla, e que actualmente é un dos maiores produtores de electrodomésticos a nivel mundial. Que estaba a ocorrer en Galicia ao tempo que se realizaban estes descubrimentos no resto do mundo? Na noite do 2 de abril de 1851, no patio do Colexio de Fonseca da Universidade de Santiago de Compostela, o profesor monfortino Antonio Casares acendeu por primeira vez un arco voltaico. Deste xeito, empregouse por primeira vez a luz eléctrica en España. O 27 de abril de 1888, 37 anos despois, na cidade de Pontevedra instalouse o segundo alumeado público eléctrico do Estado español. Son acontecementos históricos pouco coñecidos, pero que situaron a Galicia na vangarda da investigación eléctrica. Ata aquí chega a audioexposición Os inventores da electricidade.